Saliceta, suite tradicional galega, é unha obra composta polo mestre Juan Lois Dieguez, en a cal tiven o prazer e a responsabilidade tamén de colaborar aportando algunhas letras á mesma. Esta composición consta de 7 movementos e vertebra as 7 parroquias que conforman o municipio salcedense, facendo un percorrido musical por cada unha delas, para finalmente abrazarse en conxunto no que pretende ser un homenaxe coral a Salceda. Para darlle senso a esta proposta, a banda estará acompañada por representacións musicais das distintas parroquias como formacións corais, cantareiras, rancho de reis e grupos de música e danza tradicionais. Pois ben, sen máis, e agardando que sexa un concerto memorável, que quede na memoria de todos nós, damos comezo á interpretación de Saliceta, que comeza con unha moi breve obertura. Con todas e todos vostedes, dirixida polo mestre Juan Lois Dieguez, a Banda Cultural de Salceda de Caselas. Un forte aplauso, por favor. Pois, logo desta curta obertura, escoitaremos a continuación o primeiro movimento dos 7 que compoñen a obra, dedicado á parroquia de Soutelo e que leva o título de Alborada dos Mártires de Sobredo. Os Mártires de Sobredo, os cales, por certo, se homenaxea mañá en Guillarei, no 102 aniversario dos sucesos, foron os labregos e labregas que no ano 1922 se ergueron en protesta contra o réxime foral que os oprimía e que sufriron a represión indiscriminada, a barbarie desproporcionada da forza pública a cabalo, que disolveu a manifestación a tiros provocando numerosos feridos e a morte dunha veciña e dous veciños. Sobredo é o espello dunha época onde a solidariedade e o asociacionismo era modélico na defensa e procura dos dereitos comuns, algo que o 36 esmagaría despois. Desta tremenda historia despréndese o carácter melancólico que encerra esta alborada, unha peza na que se introducen as piñas como elemento musical representativo do labrego. Compre reseñar tamén a participación nesta peza dos dous gaiteiros solistas da banda, Abel Pérez e Ismael Rodríguez. Alborada dos Mártires de Sobredo.
O segundo movimento da suite é un pasodobre adicado á parroquia de San Xurxo, pasodobre do Castro das Curuxeiras. O Castro das Curuxeiras, situado en privilexiado lugar entre as parroquias de San Xurxo e Santa María, foi punto estratégico no Val do Caselas, dende onde se arriscaban boa parte dos poboados castrexos da contorna. Neste tempo musical acompañan a banda unha representación dos diferentes grupos de música tradicional de Salceda que agora vou nomear. Grupo de gaitas de San Xurxo, Grupo de gaitas a Fume de Carozo de Soutelo, Grupo de gaitas de Castro Barreiro, Grupo de gaitas Carballeira de Picoña, Grupo de gaitas Xunco de Parderrubias, Grupo de gaitas Os Caballero de Parderrubias, Grupo Airiños do Caselas e Grupo Son do Furancho. Podedes darlle un forte aplauso. Os instrumentos solistas nesta parte son gaita, pandeireta, tamboril e bombo. Pasodobre do Castro das Curuxeiras.
Dicía que seguimos avanzando polos camiños musicados desta suite tradicional e facemos parada no terceiro movimento adicado á parroquia de Picoña. Leva por título Foliada da Casa Grande. Mandada edificar no ano 1603 por Luís Troncoso de Lira, a Casa Grande da Picoña converteuse nun dos máis fermosos e esplendorosos pazos da nosa terra. Os señores da Picoña foron unha das familias con maior grandeza do sur do país, chegando a cadar cotas importantísimas de poder. Nesta peza, Juan Lois Diéguez introduce unha das letras que aportei a esta obra. Arranca a melodía a xeito de xota bandística para ir collendo corpo de foliada e aire de festa. Acompáñase a banda cultural nesta parte coas voces das nosas ben queridas donicelas, grupo tradicional composto por 4 mozas salcedenses que iniciaron a súa aventura musical en tempos da escola e que contan a día de hoxe con 2 discos no mercado, con varias colaboracións con outros artistas e infinidade de concertos tanto na Galiza como en Portugal. Así que, para todos vostedes, a Banda Cultural de Salceda xunto coas donicelas nesta Foliada da Casa Grande. Un forte aplauso.
Cuarto movemento de Sariceta, canto de cegos sobre o Rancho de Reis, dedicado á parroquia de Santa María de Salceda. Os cantos de cego eran cantigas interpretadas por unha persoa, muller ou home, cega ou non, acompañada de violín ou zanfona, e os contidos das historias cantadas relataban diferentes sucesos ou acontecementos da vida das xentes. Neste caso recréase a historia do Rancho de Reis e interprétanse dúas das tres melodías que compoñen o Rancho de Salceda. A peza sinfónica está inspirada neses compases. Destacar que o corno inglés introduce por primeira vez unha das melodías facendo un cambio de modo diferente ao original. O Rancho de Reis tivo fondo arraigo na nosa zona e actualmente estáse recuperando logo de décadas de esquecemento. Acompaña a interpretación da banda o Rancho de Reis do barrio da Feira, formado por dous danzantes, Cristian e Rubén, que porfían pola aceptación da dama Candela, facendo aquí unha pequena demostración desta antiga tradición. Canto de cego sobre Rancho de Reis.
O movemento xa, adicado nesta ocasión á parroquia de Budiño, pandeirada da Volta da Moura. Situada na extrema entre os concellos de Salceda e Tui, a Volta da Moura foi testemunha de algúns dos máis tráxicos acontecementos vividos durante o alzamento de 1936. Foi o único lugar de Galiza onde houbo unha batalla real entre os bandos republicano e franquista. Hoxe, afortunadamente, é un espazo de memoria e concordia presidido por un monumento que lembra as persoas paseadas nos días posteriores ao alzamento militar. Esta é unha pandeirada, pero non puramente tradicional. Polo ritmo e polo compás que leva, poderíamos denominala como unha pandeirada contemporánea. Lóxicamente, a percusión é o elemento principal nunha pandeirada. Nesta ocasión, con instrumentos tradicionais e mesmo con percusión corporal a modo de danza. Tamén se inclúe na peza unha parte de recitado poético. Para todos vostedes, pandeirada da Volta da Moura. Canta soidade, vello amigo, berran corvos nos ouvidos. Non hai lerias nos camiños, non hai cans nin asubíos. Nesas leiras medran centos, onde antes medrou trigo. Non hai medas nin cortizos, non hai pais nin quedan fillos. Eu non gardo xa esperanza, nin ti gardas ten romillo. Que sega o tempo a nosa historia, vaise a vida nun suspiro.
Pois imos enfiando a parte final desta suite tradicional galega Saliceta. O sexto movimento está dedicado á parroquia de Parderrubias e leva por título Muiñeira do Penedo da Cerdeiriña. Este penedo seguramente temos que engarzalo co desaparecido Penedo das Caldeiriñas e co Penedo das Pombas, que xuntos conformaron o topónimo Pedras Rúbeas, evolucionando posteriormente ata chegar ao nome de Parderrubias, tal como coñecemos hoxe en día. Neste tempo musical participarán representantes dos grupos de danza do Concello de Salceda, grupo de baile de Castro Barreiro, grupo de baile Xunco de Parderrubias e o Serán de Salceda. Un aplauso, por favor. Unha muiñeira cunha introducción lenta, mainiña, que logo vai recuperando a intensidade da muiñeira tradicional. Este desenvolvemento pretende ser unha metáfora da idiosincrasia galega, dese carácter melancólico e a un tempo alegre que nos caracteriza. Pódese intuir na peza a morriña, mesmo a emigración, pero tamén o festexo e a ledicia. Muiñeira do Penedo da Cerdeiriña.
Bueno, pouco a pouco fomos percorrendo toda a Saliceta e alcanzamos agora o sétimo e último movimento desta suite tradicional e que leva por título Alalá do Castelo da Turonia, adicado, por suposto, á parroquia de Entenza. O Castelo da Turonia estaba situado no alto dun outeiro de Entenza. A primeira cita da súa existencia é do ano 1116 e dende 1415 non existen máis referencias del. Sabemos, iso sí, que xogou un papel importante nas loitas contra Portugal e posiblemente foi destruído nas revoltas irmandiñas ou por orden de Isabel a Católica cando mandou destruir os castelos dos nobres galegos que apoiaron a Juana a Beltranexa na Guerra de Sucesión. A banda acompáñase nesta peza, neste alalá, dos coros de Santa María de Salceda e do coro de Entenza que cantarán conxuntamente nunha soa voz. É unha peza de comenzo lento con características actuais que conseguen alonxala do formato tradicional. O alalá preséntase da man dos instrumentos de vento que dan paso á entrada do coro de voces. Reseñar que pola armonía ten trazos de música medieval, mesmo con tintes épicos que evocan no noso maxín escenas do deambular cotián de pazos e castelos. Compuxen a letra desta peza tratando de reflexar o amor por unha terra, o amor por unha vila, o amor polos nosos vieiros que sempre nos reclaman. Neste caso, o namoro leva por nome Salceda. Señoras e señores, xa para despedirme dicir que foi un placer guialos por este percorrido musical e histórico tamén, así como foi un placer acompañar ao mestre Juan Lois en cada unha das súas propostas durante estos anos. Fonda pegada deixas en todos e todas nós, de seguro. Quedan na compaña da Banda Cultural de Salceda de Caselas xunto cos coros de Santa María e de Entenza, dirixida magistralmente polo mestre Juan Lois Dieguez, Alalá do Castelo da Turonia. Un forte aplauso.
pisándome a pelo. Unha fraga, unha senda, lugar que me veu crecer. Sufro fondas saudades se me beso lonxe del, e a amargura dos ausentes é querer e non poder.